Deus estaba moi lonxe, alén da morte, a repartir inferno e tamén gloria. E onte, cando interpretaron a cantiga de Santa María, eu fui lendo unha sextina medievales que fixo o occitano Arnau Daniel, que fomos intercalando entre as estofas da cantiga de Santa María, o que pode resultar un contraste interesante, porque as cantigas de Santa María, naturalmente, que loan a figura da Virxen María, e ademais, quero recordar que era das narrativas, das de milagres, e por outra parte fala María Valteira, que era como ben se sabe, a soldadeira máis coñecida e máis cantada polos trovadores medievais nas cantigas de escarnio e maldicer, e é como a figura contraria que sería a antivirxe, así dito. Entón hai o contraste dun tipo de cantigas e a outra. É a Valteira que fala un pouco de que quere regresar a historia para explicarse ela, porque falaron dela os trovadores e non o fixeron precisamente ben. O que nun home sería algo moi positivo, porque ela xogaba aos dados, xogaba coa besta, tirando, non? E outro montón de cousas, pois que ela os vencese era algo negativo, víano como algo negativo, non?